Neste vídeo imos ver como crear unha sala de conversa. Unha diferencia entre o foro e a sala de conversa é que o foro está disposto sempre, o alumno pode entrar cando quere a ver os temas que hai ou a crear un tema novo ou o que sexa e deixar unha resposta. E no caso dunha sala de conversa, diramos que é un contacto cos alumnos en directo. Tanto o profesor como os alumnos deben estar conectados no mesmo momento para facelo. Entón, imos a activar edición para crear unha. E vamos a creala aquí en material dependentes. Imos crear unha sala de conversa para a resolución de dúbidas e semanalmente imos quedar cos alumnos nunha hora concreta para a resolución de dúbidas, xa que esta materia non ten horario de docencia. Entón imos aquí a engadir unha actividade e eleximos conversa. Imos a poñer resolución de dúbidas online e imos a poñer espazo semanal para resolver dúbidas en directo. Podemos elexir se presentar a descripción na páxina do curso ou non, e as opcións que temos da sesión de conversa sería establecer unha próxima cita, que vamos a poñela hoxe ás 6 da tarde, e podemos elixir se non publicar ningunha hora de conversa, se publicar só a hora que está especificada, se repetilo a mesma hora cada día ou a mesma hora cada semana, que é o que imos seleccionar. Podemos ver se as sesións pasadas se gardan, porque se un alumno non puido participar pero quero saber o que pasou ou quero ver como se desenvolveu, pois van estar disponibles, van estar gravadas as sesións. E podemos decidir se os alumnos poden velas ou non. Se lle damos así, van poder velas. Damoslle agora a guardar e mostrar e vedes que vai a estar aquí e vai nos a decir que premer aquí para acceder á conversa agora. Desta maneira levaríanos aquí á sala na que nos acabamos de entrar. Os alumnos intervirían e nós pois tamén.